Ola, imos ver como se poden descargar e visualizar efectivamente os módulos SCORM co Reload Player. Ben, no foro de dúbidas do módulo 1, no debate ligazóns de descarga, podemos descargar os dous primeiros módulos. Facendo clic co botón dereito do rato sobre un deles, escollemos guardar ligazón como. Iso nos permite guardalo pois onde nos queiramos. Eu, por exemplo, vou guardar no escritorio. Xa o teño aquí guardado, diríamos guardar e quedaría guardado. No meu caso está dicindo que xa está feito, porque xa o fixen antes para comprobalo. Guardar ligazón como, Aulatic, guardar. Estou sobreescribindo os que xa tiña. Agora precisamos o reproductor. Na ligazón de Reload Player iríamos a páxina de Reload e directamente desde aquela ligazón chegaríamos á páxina de descarga do reproductor, que é esta. Aquí temos efectivamente unha ligazón do mesmo modo, botón dereito, guardar ligazón como, e escolleríamos guardar no escritorio. Non o vou facer porque tarda un pouquiño, cancelo, pero xa os teño aquí no escritorio. Pecho o navegador. Agora o que teño que facer é descomprimir o arquivo zip que contén o reproductor. Extraer aquí. Isto, bueno, no meu caso tamén xa está feito de antes. Cancelo. E aparece un cartafol. E dentro dese cartafol teríamos o reproductor, que é un arquivo de Java que o recoñeceremos pola típica icona cunha taciña de café quente. Se fago doble clic, ábrese o reproductor que ten este aspecto. Bueno, aquí xa teño os dous arquivos, pero o que vou facer aquí é eliminalos, para ver que os que acabo de descargar funcionan perfectamente. No reproductor iríamos a carpetiña para abrir un paquete, localizaríamos os que temos baixados sin descomprimir nin nada, por exemplo, Aulatic, e abriríamos. Hai que asignarlle un nome, e o decimos. No caso que nos dé este problema, directamente aceptamos e veremos como efectivamente aparece Aulatic aquí. Vou descargar, ou mellor dito, despregar o outro, aula virtual, o mesmo caso, doulle un nome tamén e acepto, dame o mesmo erro, acepto igualmente e aparece aquí. Se eu agora quero ver un destes SCORMs, tal e como están na páxina de Platega, o que fago é seleccionalo e facer no botonciño de play, e isto o que fai é desplegalo no navegador de internet. Aquí o temos. Vemos Aulatic e xa vemos os contidos. Aula web, que é, escáner, en fin, todos os contidos que se van despregando na parte dereita. Se pechamos esta ventana do navegador, accedo á aula virtual, no reproductor de SCORM, fago clic en play, e tamén este outro contido se desprega no navegador. Aula virtual, con todos os contidos, tal e como se vían exactamente igual en Platega. Deste modo, os teríamos localizados no noso sistema local. Funcionan correctamente, e isto é todo o que eu podo dicir. Non sei se en algún sistema concreto local, pola configuración do Java, polos navegadores de internet como estén configurados, pode que non vaya, pero o caso é que as descargas que temos na aula virtual si funcionan. Ata logo e moito ánimo.